Boas tardes. ¿No queréis? Bueno, pues nada. Sí, efectivamente, ¿no? Es decir, primeiro, ganamos un partido que era importante para o equipo, para os xogadores, para a afición tamén. Gracias á afición, porque estuvo inconmensurable durante todo o partido, independientemente de como xogar o equipo, xogara ben, xogara mal, fallara ou non fallara, estuveron de 10. Estamos contentos por haber gañado, pero bueno, sin embargo tamén, se sigues lendo un pouco, pues eu creo que gañamos un partido que realmente non merecimos gañar. Como? No, bueno, creo que en primer lugar o equipo chegou mal, é dicir, a responsabilidade é miña grande porque o equipo chegou, só tes que observar o segundo tempo que non parecíamos nós, o equipo chegou cansado, demasiado fatigado en comparación co Alcorcón. O Alcorcón nos últimos momentos en que parecía que realmente nos pasaron por encima, non estábamos en condicións de digamos, de disputar o partido, porque estábamos mal. Posiblemente a semana foi demasiado dura e demasiado traballo e o equipo non chegou ben. Iso hai que recoñecer. A partir de aí, pues bueno, nos tampouco tuvemos a capacidade, digamos, se de algo presumíamos, pues hoxe xa non temos que presumir de nada, porque tiñamos solvencia defensiva e hoxe, pues, non sei, un tempo, pues, tampouco a tivemos, non? Considero que o 4-4-2 no primeiro tempo houve certos momentos en que sí funcionaba, pero ben, sí que funcionou con certa, eu creo que nos sentíamos cómodos, era un sistema que se adaptaba perfectamente a xogar contra o Alcorcón, pero bueno, a realidade é que o equipo non estou nada ben e, bueno, para sacar conclusións un pouco, non? Estou contento, moi contento, porque o equipo necesitaba, ¿no? Porque hai demasiada tensión e a veces é difícil explicar algúns feitos futbolísticos, pero bueno, eu entendo que a tensión que sente o equipo, a presión ante a súa afición, gran afición, pues que quizá non nos faga rendir como é cada un de nosos futbolistas, ¿no? Que a realidade hoxe estuvemos un pouco baixos en xeral, ¿no? Cuando hablas de tensión, ¿te refieres a tensión dentro del equipo en aspectos futbolísticos? Sí, por ganar, no, por ganar na casa. ¿O influye todo lo que se habla durante la semana de cuestiones institucionales No, en el rendimiento del equipo? No, en absoluto. Nada. Nego absolutamente ese problema. O problema do equipo é futbolístico, é técnico-táctico, é físico, é o que pasa, non? Entón, o que si recoñezo é que, bueno, eu creo que este partido gañado ante a afición que nos vai dar un pouco de tranquilidade, de comodidade e de confianza, non? Pero estamos un pouco faltos desto, non? Porque eu tampouco penso que a nivel técnico pues sexamos tan malos como algunha veces parece, non? El tema físico lo achacas a un tema cultural de Sí, semana, de planificación de semana, sí. no más allá, ¿no? No, en absoluto. O equipo amosou hasta ahora que o equipo estaba ben, pero quizá en esta semana os futbolistas non chegaron ben ao partido e é unha responsabilidade evidentemente do entrenador e así asumo, non? Explica un pouco o feito de que o Alcorcón parecían avellos no segundo tempo, non? El 4-4-2 que pudimos ver hoy es un sistema que también se podrá ver en el partido fuera de casa la próxima semana. Sí, bueno, realmente non escollo un sistema para según que partido. Quer dizer, se utilizo hoxe porque vía a posibilidade, bueno, que podría encaixar en este momento debido á situación de como teño os xogadores, non? Como están os xogadores, non? Eu sempre procuro poñer os mellores, o que máis poden rendir, etcétera, non? Bueno, fixono en este sentido, pero bueno, gustaronme durante 15-20 minutos, pero evidentemente a mí non me gusta que o meu equipo non teña control, non? A mí gustame dominar os partidos pero sin perder o control, quero decir, oye, golpeo eu, pero o equipo rival non me toca as narices, non? En este sentido, non vin hoxe, notei certa falta de control. É dicir, éramos vos a nivel defensivo, os nosos números defensivos, os nosos números de chegadas éramos vos, e no partido de hoxe, pois eu creo que son os peores números de todos os partidos que levamos. Pero quizá puede ser por falta de desarrollo ese 4-4-2, de que le falta al equipo acoplarse, o porque es un sistema que quizá no se adapta a las características de los jugadores.
Se o puxe un entrenador e que se adapta, tenho por seguro. Quero decir, porque entón teño que explicar, Juan Car pode ser un 8 perfectamente, Culi pode ser un 10 perfecto, Juan Domínguez pode ser unha media punta saliendo desde atrás porque non se vai a adaptar. Eu creo que sí, creo que é a posición exacta para Culi, a posición exacta para Juan Car, e Juan Domínguez sigue de medio centro con saída, ¿no? Es decir, unha cosa é defender, defendíamos 4-4-2 en línea, atacábamos e intentamos atacar en rombo, ¿no? Eu creo que se adapta perfectamente, tendo xente evidentemente con os laterais que teñen unha salida fácil, como demostraron no primeiro tempo nos primeiros minutos, ¿no? Eu creo que sí creamos peligro e sí que se adapta. Podría ser evidentemente falta de desarrollo, falta de traballo, evidentemente, porque xo fixemos en algún adestramento, pero non en profundidade como fixen esta semana, ¿no? Eso é verdade. ¿Cómo? Os laterais teñen saída rápida, pero se casaron de ganar as costas a Lauri. Por aí chegaba todo perigo, sobre todo a primeira metade de... Bueno, é dicir, cando ti atacas cos teus laterais e intentas darlle profundidade ao equipo cos teus laterais, evidentemente é normal que de vez en cando tamén te collan, non é... Dicir, foron, evidentemente, en ese sentido, no seu traballo ofensivo, sí, estou contento co que fixeron, non sei. As cousas poden sair mellor ou peor, pero o importante é a intención. Eu valoro as intencións, non as execucións. Por tanto, eu estou contento co seu traballo, aínda que a nivel técnico se poidan discutir. Primeiro, as contradicións do fútbol. Sí. Que cando xogan ben, se xoga ben, cando xoga mal, o regular, como acaba de dicir ahora, se gañou. O importante, dicía, son as defensas que hai que gañar. Sí, máis importante, claro. Bueno, pero está claro que tamén hai que aprender. E, bueno, estou aprendendo tamén, porque tamén dixen aquí que non sabía exactamente onde estábamos con respecto aos demais, sabes? Eso é, os equipos vanche poñendo no teu sitio, sabes? É dicir, por tanto, eu recoñezo que vai a ser complicado, vai a ser difícil, enormemente difícil. Eso é evidente. Temos que mellorar moito. Eso é a lección que hai que sacar. Temos que mellorar moito, traballar mellor, traballar máis e con máis inteligencia. Ten que mellorar o adestrador, teñen que mellorar os xogadores a nivel individual, e evidentemente tamén ten que mellorar o equipo a nivel colectivo. Temos que ser máis difíciles, máis complicados e atacar mellor. Vale. Gracias, chao.